As meigas, os morcegos e as cabazas foron protagonistas no San Maín. En San Paio de Narla, en Friol, non quixeron participar na tradición chegada dende outro lado do Atlántico e optaron pola galega. A Asociación A Castronela organizou unha xornada moi distinta na que os máis pequenos participaron en diferentes actividades como o baleirado de cabazas, no que se converteron en auténticos expertos. Primero lo hacemos con el cuchillo, un agujero para luego poder encajar esto, no sé por dónde, y luego la vaciamos por dentro para que pese menos, para luego hacer la cara y poner una vela dentro. Cogiendo a cuchara y tirando. E antes para poder meter a cuchara, que tienes que hacer antes? Cortarla. Con cara así como de zombi y con así como dibujada ropa de bruja. Malia que os nenos eran os protagonistas, os pais non quixeron perder a oportunidade de pasar o día ao aire libre e axudar os máis pequenos a pasar unha xornada moito máis agradable. Que unha forma para que sociabilicen e salgan de casa do ambiente normal, bueno, pues todo ainda encima así no medio da naturaleza, de sitios así especiais, pues está moi chulo. Xúntanse así máis, relacionanse, sempre aprenden algo. Os asistentes, a parte do baleirado de cabazas, probaron xogos tradicionais e foron partícipes na representación teatral na que cobrou importancia a fortaleza de San Paio de Narla. Pero as actividades non remataron coa caída do sol, senón que nese intre comezou o paso de ánimas. Primeiro daremos unha volta ao redor da fortaleza, para despois salir dirección Friol polo Camiño Real, onde chegaremos ao que é o paseo fluvial, onde esperará noso druida, máis o noso jefe do clan, que proceda a acompañarnos hasta o final do paseo. E como boa festa, a xornada rematou cunha comida para os asistentes ao chegar a Friol, moi necesaria para algúns tras a tarde de xogos e o paseo.